Boas tardes a todas e todos. Estamos na Comisión de Igualdade e Benestar de Emprego do día 17 de xaneiro de 2019. En primer lugar, señor secretario, temos quórum suficiente. Moi ben, entonces procedemos co primeiro punto, que é a acta anterior e correspondente á ordinaria do 3 de decembro. Teñen algo que decir con respecto a esta acta? Non? Aprobámola, entonces, por unanimidade. Moitas gracias. Segundo punto, solicitude do Grupo Socialista de comparecencia do Presidente na Comisión Informativa de Igualdade e Benestar e Emprego do 17 de enero de 2019 para informar sobre a enquisa relativa á igualdade de oportunidades no ámbito laboral da Deputación Provincial de Ourense. Bueno, en este punto, como saben, creo que está en poder de todos os deputados e todas as deputadas, teñen unha proposta firmada por min, que son a presidenta desta comisión, pois dicindo que eu considero que ao mellor podo dar resposta a todas as cuestións que ustedes plantexen neste tema, e entonces que considero que non é necesario que acuda ao señor presidente, porque eu creo que eu poderei dar conta de calquera cuestión que se plantee. Entonces, en ese sentido, pois, se queren, pois, non sei que queren que fagamos, que den unha explicación ou... quere alguén tomar a palabra? Sí. Moi boas tardes a todos e todas. Nada, eu só decir que me parece moi pouca consideración por parte do presidente non vir a dar explicacións por a enquisa da que vamos a facer referencia. Mais que nada, nos o que vimos na enquisa, as debilidades, que como creo que todos e todas coñecen, as debilidades que mostra esta enquisa, só vou a ler as 6 primeiras, son 32, se non recordo mal, só vou a ler as 6 primeiras porque me parecen bastante graves. Todas non me parecen bastante graves, pero as 6 sí que queríamos saber un pouco cal é a reflexión e cal é as metodoloxías de traballo que van a seguir a partir de agora, despois de ver esta enquisa. A configuración tanto de persoal técnico como de persoal político da Deputación é maioritariamente masculina, segregación horizontal. O Comité de Empresa da Deputación de Ourense está conformado exclusivamente por homes. Non existen datos segregados por sexo ni ferramentas informatizadas que permitan análisis de xénero. Constata que o suposto de toma de decisión e, polo tanto, mellor retribuídos están maioritariamente ocupados por homes. No Plan de Formación 2016 non se inclúe ningunha acción formativa en igualdade de oportunidades, linguaxe non sexista ou perspectiva de xénero, sensibilización e prevención das violencias de xénero, etc. Ademais, tampouco se tivo en conta o impacto de xénero, e así poderíamos seguir ata 32. Nos parece bastante graves. Hai tamén outro punto que nos parece bastante graves, que hai un punto que di o acoso sexual aparece como un problema extremadamente importante. Un 56% por homes das mulleres e un 56% das mulleres e un 62% de homes pensan que non se ten dado situacións de acoso. O restante sí que pensa que sí que ten dado situacións de acoso. Eu queríamos saber un pouco que nos explicara cales son a metodoloxía a partir da hora de traballo, porque nos parece todos estes datos son reflexivos. Si é verdade que hai unhas fortalezas, pero as fortalezas tampouco non é moito máis, que existen permisos de conciliación da vida persoal, por suposto, como en moitas administracións. O colectivo das mulleres ten que ensinar unha menoridade media que se pode facilitar unha renovación en medio prazo na cultura da organización, etc. Pero nos parece moi graves, sí que é verdade, nos parece moi graves todas as debilidades que expuxeron aquí en papel. Están postas en papel por unha empresa externa. Eu vou explicar si todo o mellor que poida. Bueno, en primeiro lugar, eu tiña esta comisión orientada hacia a nota de prensa que sacou a Voz de Galicia, que ustedes comentaron, e tamén ali o BNG, sobre o tema do acoso. Entonces, despois vou a pasar a explicarlle todas as debilidades e, as fortalezas que non nos mencionou. Entonces, vamos a ver, como ustedes ben saben, unha vez que se decide elaborar un plan de igualdade da Deputación, que era a primeira vez que se tiña pensado facer este plan, faz unha diagnose, e unhas enquisas que se pasan aos traballadores e as traballadoras, uns contestan e outros non, e entonces salen uns datos, non? A partir desos datos, salen uns datos que dicen que hai un acoso, que é o que sale en prensa, que ustedes parece que empezaron por aí, e entonces, eu quero decir que esos datos, evidentemente, salen dunha enquisa, pero non están en absoluto contrastados, e ademais non nos consta na Diputación, porque non hai ningunha denuncia de acoso sexual nin por razón de sexo.
Vale, eso que quero que quede claro. Non hai en esta institución ningunha denuncia en ningún xulgado por tema de acoso sexual nin por razón de sexo. Primer punto. A partir de aí, é dado que na diagnose pois sale que efectivamente algunha xente, o sea, eu quero entender que en esa enquisa, e posto que a palabra acoso ten unha acepción moi amplia que vai dende, ao millor pode ser, pois, incluso se pode considerar acoso, pois un insulto ao millor ou unha ofensa verbal, así un pouco fuerte, que lle moleste a alguén, bueno, pode ser desde un grado leve hasta un grado grave. Bueno, eu quero entender que esas respostas están en un espectro de contidos moi amplio, non? Entonces, quero decir, porque senón non ten caso que non haya ninguna denuncia. E dende aquí tamén aproveito para decir que se algún traballador e algunha traballadora ten algún problema, pois que o denuncie, lógicamente, porque o que non se pode decir é que hai problemas de acoso e que non se denuncien, vale? Ben, primeiro. E entonces, unha vez que temos esa diagnose, o que fai a empresa é elaborar un plan de igualdad pois para, efectivamente, pois, según os eixes estratégicos, que son 4 eixes estratégicos, pois determinar unhos objetivos, ou acadar unhos objetivos, e un deles é, pois, un entorno sin, o sea, contribuir a un entorno sin acoso, nin laboral, nin sexual, nin por razón de sexo, vale? Entonces, en unha desas, para chegar a ese objetivo, o que fai o plan, o que prevé, é a elaboración de un protocolo de acoso. Parece que se oye con un pouco de eco, non? Ou eu oigome con un pouco de eco. Bueno, entonces, justamente o plan aprobouse en setembro do 2017, no 2018 estuvemos traballando arreo unha comisión de seguimento do plan, que agora lle podo dicir por quen está constituída arreo, reunímonos normalmente de dúas veces ao mes, a veces a unha, pero normalmente dúas, e últimamente no mes de novembro pasou por esta comisión de seguimento un protocolo encamiñado a, pois eso, o objetivo de un entorno laboral libre de acoso. Ese protocolo iba a pasar, bueno, pasou por a Mesa Xeral de Negociacións, pero en esta mesa houve unha serie, o secretario mellor aí pode ratificar, o sea, en esa mesa houve unhas alegacións, non unhas aportacións, entonces de novo ten que volver a esa mesa, vale? E despois posteriormente irá ao pleno. Pero entonces xa se puxeron medidas, vale? En caso de que houbera algunha situación de acoso, que, repito, non hai ningunha denuncia, logo presumimos que non as hai, que non son reales, bueno, pois nos xa puxemos todo o que consideramos que tiñamos que poñer. Entonces, eso con respecto ao tema do acoso, vale? E despois, con respecto ás fortalezas, ás debilidades que usted me decía, entendo que está no análise de AFO, non? Que usted consultou, e entonces, así, non sei se quere que lle conteste pormenorizadamente a cada unha delas, pero podo lle decir que dice, por exemplo, pois é que non hai, en 2016, non hai ningunha acción formativa de igualdade de género, pois non, en 2016 non había, de feito, o plan aprobouse en setembro de 2017, e o primeiro que fixemos, e ademais foi un empeño desta presidencia, desta persona que lle fala, o primeiro que fixemos foi incluir en formación continua, en formación continua que imparte esta Diputación, como saben, a un total, a unha población que pode rondar os 4.000 funcionarios de toda a provincia de Ourense, incluídas a da capital, porque saben que os da capital casi nunca están incluídos para determinadas actuacións, pero na formación sí. Entonces, unhas 4.000 personas beneficiarias de cursos monográficos de igualdade de género e de lenguaxe inclusiva, e ademais de eso, en cursos que se fixeron, por exemplo, na nave, bueno, que se fan para, traigo aquí incluso, traigolles aquí, despois se queren ver, que se realizaron en cursos que non teñen nada que ver con igualdade de género, por exemplo, curso de operador de tractor con maquinaria rozadora, trituradora de bazo de arrastre,
Isto, a población a que vai dirigida aquí dentro da Diputación son fundamentalmente homes que traballan no parque de maquinaria, e son todos estes cursos que lle incluímos tamén, mira, 5 cursos, 4 ou 5, que lle incluímos tamén módulos de igualdade de xénero. Vale, este ano, isto supuxo un esfuerzo, bastante esfuerzo, quero decir, sobre todo porque a persona responsable de formación, que é Carlos Castiñeiras, e gracias á súa vontade foi posible porque ele xa tiña cerrado toda a formación do 2018 e tuvo que reformulala para poder incorporar esta nova formación, vale? Eso no tocante a formación. No tocante a, por exemplo, a conciliación, bueno, pois teño que dicirte que no ano 2018, o 2019 levamos apenas un mes, vale? E o 2017, pois a finales foi cando se aprobou. Houve 9 solicitudes de conciliación, das cales, e me alegro moito que sea así, 5 foron solicitados por homes e 4 por mulleres, vale? Das 9. Outra cousa máis, protocolo xa dixen, protocolo de acoso, non sei que máis me dixo, que me comentou usted. Unha guía inclusiva, como saben xa presentamos tamén ante os medios, esta guía de linguaxe inclusiva, isto leva tempo, claro, só levamos un ano funcionando, esta linguaxe inclusiva vais a repartir por todos os concellos, non sei se xa lle chegou a algún concello, ustedes me dirán, non o sei, bueno, vais a repartir, leva un código QR que redirecciona a página da Diputación onde se pode utilizar a linguaxe inclusiva para que este máis de todos os ciudadanos e dos veciños e veciñas de Ourense. Que máis fixemos? Bueno, estamos traballando en outras cousas, como son, por exemplo, pois que xa presentaremos, que como, bueno, temos claro que, por exemplo, hai traballos que están totalmente feminizados e traballos que están masculinizados, estamos traballando tamén en que cambie un pouco este tal, entón estamos traballando en unha campaña. E, bueno, e entonces a min gustaríame decir que este traballo fíxose a unhas personas que vou a mencionar e que, bueno, non me gustou porque na nota, bueno, na Voz de Galicia sale don Ramiro di que bueno, que a Diputación solamente pois é de cara a galería, non? O traballo que fai en igualdad. Bueno, eu quero que yo diga a usted, pois, por exemplo, a miña compañera Montserrat Lama, que tamén forma parte desta comisión, a Paloma Domínguez Ferro, que é a directora de Recursos Humanos, a Montserrat Rodríguez González, que é a persona responsable da área de benestar, a don Ignacio Carvajal Laje, que é o representante da CIGA, que seguramente ten afinidade con usted podelle preguntar. En esta comisión é unha comisión totalmente horizontal, onde non hai mandos, todos colaboramos. Don Ignacio, por exemplo, é unha persona moi activa, que sempre trae ideas magníficas, super colaboradora, e, bueno, estamos todos encantados. Doña Ivón Vázquez López, de Comisións Obreras, don Miguel Cilistón, de CESIF, doña Eva María Barrio López, da Xunta de Personal, don Manuel Paz Hermida, do Comité de Empresa, doña María Jesús Díaz Álvarez de Uso, e, bueno, e así, non? Entonces, quero dicir, todos e todas estamos traballando para que a igualdade sea unha realidade. Claro, todos os obxectivos non se poden cumplir, e menos en un ano, pero en eso estamos. Non sei se con isto lle din, de todos modos, se ustedes queren máis información, pois, hombre, por escrito, eu lle podo facilitar a información que ustedes... Algúnha máis? Bueno, varias cousas solo decir. A ver, eu non me refirín a primeira palabra, non dixen primeiro o acoso sexual, bueno, dixen ese non é un, sí, vale. Xa, non o dixen. Es que me parece gravísimo. A pregunta, eu creo que vostede coñece como se formulou a pregunta, verdade? Vou a decir por se acaso non o coñece. Se fala explícitamente de acoso sexual na pregunta. Creo que non se ponga a palabra sexual. O acoso sexual é un tipo de violencia que se produce especialmente no entorno laboral. Sufriu vostede algunha medida ou presenciou algún comportamento deste tipo no seu entorno laboral? Sí. Se figura así, verdade? Sí. Non figura como... Non exactamente, pero defínese. Defínese como? O sea, o acoso sexual defínese como, entrecomillado, calquer comportamento verbal, psicológico ou físico non desexado, dirixido contra unha persona por razón de sexo e co propósito de atentar contra a súa dignidade ou de crear contorno intimidatorio, hostil, humillante ou ofensivo. Pero que o acoso sexual dice
é calquer comportamento verbal, psicológico, físico de carácter sexual. E eso realmente non o poñen, Estaba no meu turno, creo que Ah, no meu perdón, turno. perdón. No, Bueno, nada, perdón. non se preocupe, Perdón, nada, perdón. non pasa nada. Perdón. Eu digo, Sí. vou a volver a ler. Sí. A pregunta, eu digo a pregunta A pregunta que da fixeron na enquisa. enquisa. Sí, sí, Pois estou logo nos falando pasaron a información que teño do resumen Bueno. da enquisa é: o acoso sexual é un tipo de violencia que se produce especialmente no entorno laboral. Sufriu vostede nalgunha medida ou presenciou algún comportamento deste tipo no seu entorno laboral? Bueno, É a pregunta que vale. se formulou, verdade? Non. Vale, bueno, pois logo nos pasaron, teño logo coñecemento, nos pasaron logo malo, que a pregunta realmente da enquisa que nos Podo pasaron. dicir oralmente a pregunta. E O que teño eu aquí, e logo aquí se reflixen os porcentaxes entre homes e mulleres, si o sufriu persoalmente, hai un porcentaxe entre homes e mulleres que sufriron persoalmente, si o presenciou, tamén hai, e logo hai algún que falábamos, si continuou algún compañeiro, non penso que no meu entorno laboral se deran estes comportamentos. Sí, pero Susana, verdade? este estáme falando da diagnose, non me está Da falando da diagnose. entrevista. Pero que esa non é a entrevista. Esa non é a pregunta. A pregunta que recolle na diagnose non está textualmente como se planteou na enquisa. Vale, pois logo nos Porque eu queríamos teño saber enquisa vale, pero e logo teño a da diagnose. Vale, logo eu quero ter esa enquisa tamén para Bueno, realmente eso. saber como se preguntou. O sea, tal cual porque- lle digo eu, porque ademais a teño aquí. Vale, non vou a dudar da súa palabra, por No, favor. por Eu só favor, quero claro. eu só quero ver a enquisa, Claro. porque se realmente Claro. no que nos mandou vostede, se realmente no que en diagnose a pregunta é así, Eu por teño a diagnose tamén aquí, teño na diagnose vostede si leo o que lle acabo de decir, na diagnose. É eso que lle acabo de decir. Acoso sexual, fala explícitamente sí, de acoso dos siguientes sexual. antes- Fala explícitamente de acoso sexual. Ou non fala explícitamente de acoso sexual, verdade? Non fala dos outros conceptos que vostede nos acaba de decir antes. Sí. O que pasa é que eu falo da enquisa real que se lle pasou aos traballadores e traballadoras que ten todo o mundo, ou debe ter todo o mundo por aí Bueno, non sei, por aí... Fíxose na internet, Bueno, pois si eu quero ver esa enquisa, porque realmente na diagnose a pregunta era outra. Penso que está resumida. Bueno, claro, pero eu non sei se está resumido ou non está resumido. Eu vexo aí unha pregunta onde se fala explícitamente de acoso sexual. Non se fala en ningún momento dos conceptos que vostede acaba de decir. Outra cousa, nada, vostede nos fixo aquí un relatorio de algunhas, sí que empezaron a traballar en formación, presentaron a traballar en linguaxe, quero facer que empezaron a traballar en linguaxe, en conciliación. Home, unha cosa recoñecida xa por lei tamén todo isto, polo cal, benvidos, benvidos. Pero bueno, sí que é verdade que queda moito por facer. Claro. Sí que é verdade porque eu lle fixen algunha serie de... Solo leín as 6 primeiras, e que non entrei nas 32 debilidades que hai. En as 6 primeiras solo me fixo o de plan de formación, que sí que se está a facer, pero logo, de verdade, que queda moito por facer. Por suposto, claro que queda Moitísimo. É un ano porque claro. chegamos moi tarde co plan de igualdade da Diputación. Bueno, é un ano. Moi tarde, chegamos moi tarde con un plan de igualdade da Diputación. Bueno, Moi tarde chegamos. Bueno, eu creo que a cuestión é empezar e agora estamos... Sí, pero hai unhas cousas, perdón, hai unhas cousas que xa están recoñecidas por lei, é dicir, que era poñer en marcha porque máis que nada porque é que está prohibido ter un linguaxe sexista nunha administración, polo cal que ahora me digan que están utilizando, home, Bueno, xa só faltaría. Hai moitos concellos, moitísimos, o meu incluído, que non usa lenguaxe sexista, non sei ni se sabe o que é o lenguaxe sexista, Home, eu quero pensar que... Non, quero pensar Eu quero pensar que sí que é verdade que moitas veces non podemos eu sí que vou sacar moitos dos que estamos aquí temos responsabilidade municipal e os que temos algún concellos, os traballadores que temos algún concellos, as medidas que podemos poñer en riba da mesa son moi complicadas, porque non temos esa axuda tampouco. Non sei se vostede sabe que en plan de igualdade os concellos non temos axuda para levar a cabo un plan de igualdade. Bueno, pero ahora, por exemplo, vamos a ver, pero ustedes tamén teñen fondos propios e queren facer un plan de igualdade, realmente están comprometidos ca igualdade ou non? Sí, é o que estamos a facer, algúns deles, o que estamos comprometidos. O que lle digo é que esta guía, ademais, que vamos a mandar aos concellos, é precisamente para axudar a todo o personal administrativo e político e todo quen queira facer uso do linguaxe inclusivo, pois, hombre, é unha axuda ou non? Sí, logo outra cousa nada, outra cousa xa para rematar do tema, porque xa entraremos nese tema máis a fondo, porque sí que me parece bastante importante, como para deixalo así. Eu creo que todos e todas coñecemos quen forma parte da Comisión de Igualdade, porque máis que nada que se aprobou dentro do plan de igualdade, se aprobou esa comisión, polo cal sí que é verdade que decir aí que eu creo que sí que
quero pensar que todos e todas que forman parte están comprometidos que igualdade, porque senón eso de cara a galería que colaboran, non só de cara a galería, claro. Eu sí que lle vou pedir xa neste punto, quería ademais da enquisa, que me pasaran por favor a enquisa para ver exactamente a pregunta que se lle fixen os traballadores e as traballadoras, e tamén quería ter o plan de traballo que se leva a cabo por parte da Comisión de Igualdade. O mellor igual lle podemos pasar un informe anual ou algo así. Vale, si, o informe, o plan de traballo que teñan, ou... Bueno, usted ve que, por exemplo, aquí hai unha cronología, si ten o tal, e, bueno, o que si se está cumplindo, vamos a ver, xa fixemos un informe final, que, bueno, si podo, pues paso yo, e entonces, bueno, pues xa se efectivamente ve como todos os objetivos, digamos, ou todas as tarefas do ano 2018, pues están totalmente rematadas. Vale, moi ben, moitas grazas. Vale, gracias a usted. Algúnha intervención máis? Hola, boas tardes. Mire, sin dudar en ningún momento da súa capacidade para representar o presidente nesta comisión ou en cualquier outro foro, desde logo, a solicitude do Grupo Socialista é de comparecencia do presidente da comisión. Agradecéndolle todas as explicacións que acaba de dar, desde logo, e volvo a repetir, sin dudar en absoluto da súa capacidade, da súa competencia, nós pensamos que por parte do presidente é unha falta de respeto a esta institución e ao tema que se está tratando ou negarse en banda a comparecer do xeito que lle pide o Partido Socialista, como tamén xa dixemos onte noutra comisión que presidía o señor Pumar, non? A nós parecenos unha actitude un pouco como por estar por encima do ben e do mal por parte do presidente, non rebaixarse, entre comillas, que seguramente sea a visión que ten el, a comparecer para dar explicacións nos términos que as está dando vostede. Moi ben dadas, por certo, na miña opinión. Pero é que quero que consten hasta ese disgusto ou esa incomodidade que temos polo feito de que o presidente se negue a comparecer cando un grupo lle pide e que non dé absolutamente ningunha explicación razonable de por que non comparece, porque sencillamente vostede dice, bueno, eu represento o presidente e vou falar no seu nome, de acordo. Podía dar unha explicación de por que non comparece, podía decir, bueno, pois mire, eu que máis quixera que poder ir, pero non podo, porque tal e porque cual. Pero parecenos, xa digo, unha falta de respeto á propia institución da Xunta ou da Comisión, perdón, como o tema que se está tratando, porque o tema entendemos que é suficientemente importante como para, ao marxen de que se resolva da maneira que está resolvendo, de xeito personal, a máxima representación desta institución comparecese, tal como yo pide o punto do orden do día, para explicar persoalmente o que teña que dicir. Sobre todo, coñecendo os antecedentes personais que ten e que, ao mellor, era unha oportunidade para el de explicar algunhas cousas. Sencillamente, quería que quedase eso constante en acta. Gracias. Eu vou a decirlle que eu estou encantada de poder representar ao presidente en este tema e, ademais, considero que, para min é unha honra poder defendelo eu. Ademais, como muller, non sei se cabe, sabe? Eu considero que, sendo a responsable da área de igualdade, para min é un honor que lo verse delegado en min e eu poida defender este tema. Non dudo eso. Doulle a volta totalmente ao que usted di, vale? Sin dudar podría comparecer, claro que sí, pero eu estou encantada de poder estar aquí defendendo este tema, que ademais apasioname e pareceme que ademais encántame poder dedicarlle tempo e traballo. Non é incompatible o que vostede diga o que digo eu. Vale. Moitas gracias. Algúnha intervención máis? Sí. Boa tarde, gracias, Presidenta. Bueno, primeiro de nada tamén solicitar para chegar esa documentación do Partido Socialista, de forma inanquisa. E despois un par de reflexións, tamén lógicamente todo o respeto a esa comisión de técnicos, que non político. En todo caso, de momento, daremos un pouco de marxe para ver en que se concreta todas esas medidas e todas esas propostas que van a salir aí ou que xa están arriba da mesa, e a ver que eficacia teñen. Eu, cando falaba de que vostedes traballaban de cara a galería neste asunto, pois dicía en base á experiencia que temos, que non é nin boa nin positiva, porque o caso que aconteceu co señor presidente, desde logo, foi
foi bastante grave, e aí non anduveron nin dirixentes, nin desde logo pois tomaron as medidas que se deberían haber tomado. E outro caso que tamén denunciamos reiteradamente en moitos plenos, que facía referencia tamén cando me pediron unha valoración, que era o da acoso a unha traballadora do servicio de limpeza que traballaba para unha contrata, non era directamente da Diputación, pero en todo caso a Diputación debería haber tomado unha medida, pois tamén recibiu a carada por resposta e ao final pois, o tema terminou no xulgado e terminou, pois, ao final terminou. Entón, eu a iso me refería cando falaban que vostedes facían de cara a galería, porque mentras os antecedentes ou as medidas que tomen a partir de agora non sean outras, os antecedentes, repito, pois non son nada bons ni nada positivas, non isto en concreto, pero si en materia relacionadas. Depois tamén me parece que hai outra afirmación que fixo vostede que o mellor podríamos calificar tamén de aventurada. Eu non sei a que se refiere con que non hai denuncias, non sei se son denuncias dentro da propia institución ou denuncias policiais, ou denuncias nos xulgados, porque o feito de que presumir de que por o feito de que non haiga denuncias non haiga acoso, pois pareceme que tamén eso pode ser seguramente un pouco aventurado, porque a experiencia nos di que precisamente o que se denuncia pois son os casos máis graves, máis extremos, e é unha porcentaxe pequena con respecto ao acoso que existe realmente. E aí tamén o mellor, non sei, haberá que esperar as conclusións desa ou as medidas que se propoñan, pero habería que tamén ver exactamente que mecanismo se vai a poñer aquí dentro desta casa para denunciar ese tipo de acoso, porque se o mellor tes que resulta que o cauce para denunciar o acoso é precisamente facelo diante do teu acosador, pois non sería desde logo nada efectivo. Entonces supoño que terán contemplado sí. Vai decir algo, pero sí. decir que é algo que tamén deberíamos prestar a atención que merece. Nada máis. Moitas gracias, Ramiro. Pois mira, faz ben falar deste tema, porque además xusto traía apuntado olvideime decir que paralelamente a este protocolo de acoso que estamos elaborando, pois xa fomos adiantando outras cosas que están recollidas en este protocolo, que o que vamos a facer é habilitar un correo electrónico para todos os traballadores e traballadoras da Diputación, e detrás dese correo electrónico xa dende esta comisión de seguimento do Plan de Igualdad xa designamos, xa decidimos que persona, además vamos a poñer a dúas personas para que sea máis tal, que dúas persoas van a estar detrás de esas posibles denuncias. É dicir, se unha persona sufre acoso, un traballador ou unha traballadora sufre acoso, pois vai a ter un correo electrónico e unhas persoas con sensibilidade e con formación dentro da institución que se van a encargar de instruir, de revisar, de comprobar se efectivamente isto é así ou non, comprobar que a persona, chamar aos implicados e intentar, resolvelo. Pois si ten unha solución fácil, pois mediando, e se non, pois dando parte, lógicamente, a recursos humanos e tramitando pois como corresponde. Eso todo prevé o protocolo, pero entre tanto que non o firmamos e tal e cual, xa fomos adiantando eses temas. Gracias por sacar este tema, e se tamén queda un pouco máis aclarado. Penso que non temos máis que decir, entonces imos a votar, se lles parece, o punto... que xa non sei onde teño... Gracias. Entonces, vamos a votar o segundo punto, que é a solicitud do Grupo Socialista de comparecencia do presidente. Votos en contra? Votos a favor? Moitas gracias. Perdón, reserva, abstención, perdón. Moción de urxencia, non me consta, non, señor secretario? Rogos e preguntas, teñen algún rogo, algunha pregunta? Xa as metimos todas. Perdón, si teño unha pregunta. Eu quería se nos podía pasar unha breve memoria, descripción dos proxectos que se levaron a cabo o ano 2018 de empleo juvenil. Sabe, empreo e todos estes proxectos que se levaron a favor para favorecer o empleo juvenil, se nos podía pasar unha breve descripción dos proxectos que se levaron e o seu importe de proxectos. Vale, pues moi ben, pues aí pasaremos. Vale, moitas gracias. Pues se non hai nada... sí, perdón. Vale. Gracias, señora presidenta. Boa tarde a todas e a todos. Unha pregunta ou unha repregunta. Houve un acordo do pleno sobre a atención primaria. A pregunta que se fai o que fai o Grupo Socialista é que xestión se fixo e que medidas se van a tomar.
Vale, contestaremoslle por escrito. Moitas gracias a usted. Algunha máis? Non? Bueno, levantamos entonces a sesión. Moitas gracias.